Que estamos a vivir é, sinxelamente, a maior ofensiva do capital contra o traballo, os dereitos e liberdades das persoas dos últimos 40 anos. Unha ofensiva total dende arriba contra as de abaixo. E se non os paramos, o resultado será a destrucción de todas as conquistas sociais feitas ata os nosos días. Eses mercados no Estado español identifícanse nun compendio mafioso. Banqueiros, especuladores, constructores e unha casta política allea ás persoas que ten a súa máxima expresión nun bipartidismo común en todo o sistema europeo e que aquí se traduce no Partido Popular como brazo executor e no PSOE como principal cómplice. E todo isto afrontámolo apoiándonos na ética, na responsabilidade e na dignidade. Todo isto afrontámelo a pesar da represión do Estado e da manipulación informativa. Afrontámolo xuntas, sen medo. Afrontámolo os povos unidos contra a Troika.